Bueno, bos días, estamos hoxe aquí na Oficina de Turismo da Xunta de Galicia para facer un balance de todos os turistas que chegan á nosa cidade no que vai de ano, tanto polo camiño pola costa, o Camiño de Santiago, como nos cruceiros. Está hoxe con nós o presidente da Autoridade Portuaria de Vigo, que logo nos contará como van todos eses cruceristas na nosa cidade, que cada ano máis e máis e máis. Antes de nada quero facer un recordo cariñoso ao noso compañeiro, a David Carbó, que traballou durante moitos anos aquí na oficina de turismo e fai poucos días que deixounos. No relativo aos peregrinos que van polo Camiño de Santiago, no camiño pola costa ou que pasa por na nosa cidade, no que vai de ano levamos máis de 36.000 peregrinos. Eso quere decir que hemos subido un 18% máis con relación ao ano pasado. O ano pasado recordaredes que eran máis de 75.000 os peregrinos que recolleron a Compostela, o que quere decir que moitos máis pasaron pola nosa cidade e non a recolleron, en torno a un 30%, que supón moitísima xente, unha media, hai días en verán que pasan 500 persoas por aquí, realmente é un número moi importante, todos os días, a maioría son estranxeiros, de moitísimas nacionalidades, americanos, holandeses, alemáns, portugueses, de España, que tamén hai moitísima xente, fundamentalmente de Madrid, da Comunidade de Murcia e de Castila e León, o que máis abunda. Son unos números francamente bos, estamos moi contentos con todos eles. Esta oficina ten moitísimas, atende a moitísimas consultas. Os principais motivos son, bueno, de cultura e patrimonio, espazos naturais, gastronomía, praias, Camiño de Santiago, compras e artesanía, rutas de senderismo e festas. Tamén atenden a moitísimas consultas de este tema. E nada máis.